Acompañada da presidenta de Portos de Galicia, Susana Lenguas, o alcalde da localidade, Luís Soujo, e o patrón maior, Emilio Queiruga, a titular de Mar quiso comprobar de primeira man o resultado das obras de mellora das zonas de atraque, que supuxeron a instalación de 2 novos pantaláns, con 50 prazas para barcos pesqueiros de grandes dimensións. A actuación ascendeu a preto dos 500.000 euros. Nos últimos anos teñen acreditado un incremento tanto no número de descargas como na facturación das mesmas e dende a Xunta de Galicia entendemos que é bo que todos os profesionais dispoñan das mellores facilidades para poder realizar o seu traballo. Estes pantaláns tiñanos moita falta deles, tiñanos os barcos discados uns encima dos outros e agora contar con estes pantaláns de última generación é que xa sea unha realidade, gracias tamén ao alcalde, porque o alcalde tamén meteu aí baza, teña moito interés. Na súa visita, Rosa Quintana tamén se referiu a outro dos proxectos pendentes do seu departamento na localidade, como é o caso da remodelación da fachada marítima. Unha actuación que, segundo ela, se atopa en fase de licitación, cun investimento previsto de case 5 millóns de euros, co obxectivo de que poida estar rematada no ano 2021. Se presentaron 14 empresas ao proxecto de licitación que se fixo, están os técnicos valorando cada un deses proxectos e é unha inversión de uns 5 millóns de euros. Eu creo que vai a ser un antes e un despois de Porto do Son e xunto ca obra esta dos pantaláns de 500.000 euros, creo que o alcalde e a cofradía están satisfeitos cas actuacións que estamos a realizar. A ver se podemos axilizar un pouquiño a adxudicación, porque nos gustaría que entre o verán do ano 19 e o ano 2020 pois poder facer o que é o grosso máis da obra, non?